Sal da terra e luz do mundo. É unha desas frases que todo mundo escoitou, non si? É unha das metáforas espirituais máis famosas que existen. Pero, que significa de verdade? Que é o que nos pide? Pois nesta análise imos afondar un pouco para descubrir a súa mensaxe que xa adiantou é bastante sorprendente. E aquí a temos, a frase orixinal, sacada directamente do Evanxelio de Mateo. É unha afirmación potente, directa. O problema é que, de tan coñecida, corremos o risco de pasar por riba, de non pararnos a pensar no que implica. E é precisamente ese significado profundo o que imos explorar hoxe. Entón, a pregunta clave é: que se nos está a pedir exactamente? Para topar a resposta non abunda con quedar nesta frase. O que imos facer é explorar outras 3 pasaxes bíblicas que, cando as lemos xuntas, revelan unha mensaxe increíblemente coherente e, se cadra, algo inesperada sobre esta misión. Ben, pois a nosa viaxe comeza moito antes do Evanxelio, no Antigo Testamento, da man do profeta Isaías. É aquí onde atopamos as raíces, o fundamento desta idea de sal e luz, aínda que el non use exactamente esas mesmas palabras. A ver, o que fai Isaías aquí é establecer un contraste brutal, moi marcado. A mensaxe está ben clara. O culto que de verdade lle agrada a Deus non ten nada que ver con rituais baleiros ou con grandes demostracións de piedade, sobre todo se ao mesmo tempo se maltrata ao próximo. Non. Ten que ver con actos concretos, tanxibles, de xustiza e de compaixón. Esta cita dao no clavo, resume a perfección a mensaxe de Isaías. O punto central é este, a acción real, a de axudar e liberar os demais, é a forma máis elevada de culto. E ollo, que isto supón un cambio de perspectiva radical. E aquí está, a primeira conexión directa coa nosa metáfora da luz. Segundo Isaías, cando compartimos, cando actuamos con xusticia, non só estamos a facer o ben, estamos, literalmente, a converternos nun reflexo da presenza de Deus. A nosa luz, ou mellor dito, a súa luz, brilla a través de nós. Moi ben, imos agora coa seguinte peza deste crebacabezas. Vexamos como as nosas accións poden reflectir os atributos divinos, porque isto non vai só de facer cousas boas, sino de ser un reflexo de algo moito máis grande. A ver, antes de seguir, é fundamental acarrar un concepto que moitas veces entende mal. O famoso temor do Señor na Biblia non significa ter medo, para nada. Refírese a unha actitud de respeto profundo e de confianza absoluta, a certeza de que a súa vontade busca o noso ben. E confiar, non tremer. Ollo aquí, que hai un matiz na linguaxe que é crucial. A fonte subliña unha distinción clave. Deus é estas virtudes, forman parte da súa esencia. Nós, en cambio, somos personas de estas virtudes. É dicir, practicámolas, refletímolas, pero a orixe non somos nós, é El. A nosa bondade é un reflexo, non a fonte. Xa vimos que facer e por qué. Pois agora San Paulo vainos axudar a entender o como. Cal é a mentalidade que se necesita para esta misión. E xa vos digo que é unha mentalidade que desafía por completo a lóxica do mundo. Paulo pon fronte a fronte dúas maneiras de influenciar. O mundo valora a elocuencia, os argumentos que convencen, o poder, a forza. Pero a mensaxe divina preséntase dun xeito totalmente paradoxal, un Salvador crucificado que se anuncia con humildade e sinceleza. É unha sabedoría que aos ollos do mundo parece pura debilidade. Esta reflexión lingüística é potentísima. Se a nosa maneira de compartir unha mensaxe de amor se basea en vencer a outra persoa con argumentos, se cadra estamos usando a ferramenta equivocada. O amor e a fe non son unha conquista intelectual. E aquí está o gran paradoxo. É precisamente a humildade do mensaxeiro, a súa falta de poder real, o que permite que a mensaxe divina brille con máis forza. A nosa fragilidade, por así decilo, deixa espazo para que actúe o poder de Deus, en vez do noso. Moi ben, agora, con todo o que aprendemos de Isaías e de Paulo, podemos volver ás metáforas do principio, pero con unha comprensión moito máis rica. Que significa, entón, ser sal e ser luz? A palabra clave que une todo é revelador. Pensadeu ben, o sal non crea o sabor da comida, só o revela, fainos saír. A luz non crea a beleza dunha paisaxe, só permite que a vexamos. Pois esa é a nosa función, non impoñer nada novo, senón realzar, facer visible o ben que xa existe. O noso papel, polo tanto, é un de servizo humilde. Estamos aquí para destacar o valor que xa hai nos demais e no mundo, non para poner o foco sobre nós. É como se lles dixésemos aos outros: mira, eso bo que faz, ese amor que pos, ten un nome, ten unha orixe. Así que, para resumir,
O camiño deste revelador pódese condensar nestes 4 pasos, que unen todo o que vimos. Comeza coa acción concreta que nos pedía Isaías, pasa pola actitude humilde da que falaba Paulo e culmina na misión que se describe no Evanxello. Esta fermosa frase da tradición cristiá, que se cita na fonte, pecha o todo de forma maxistral. Se a nosa misión é ser reveladores, entón o noso traballo é sincelamente sinalar eses actos de amor e dicir con humildade: «Vedes, aí está Deus». E rematamos con esta pregunta, que non é só un resumo, é un desafío persoal para cada quen. O ben xa existe, está ao noso redor, en xestos grandes e pequenos. A cuestión que queda no aire é como podemos cada un de nós ser ese sal e esa luz que axuden o mundo a velo.